O delegado provincial da Xunta na Coruña, Gonzalo Trenor, e a xerente da área sanitaria de Santiago Barbanza, Eloína Núñez, visitaron o Centro de Saúde da Pobra para coñecer o resultado das melloras que se veñen de acometer. A actuación próxima aos 45.000 euros cofinanciados por Xunta e Concello supuxo a sustitución das fiestras e encintado da fachada, así como o pintado do inmoble. Tamén se realizou a reforma da zona de consultas e dos baños da planta baixa. Fundamentalmente eran reformas interiores en cuanto al cambio de todas las ventanas o de la mayoría de las ventanas y esos mesados que había en determinadas consultas en donde los propios profesionales consideraban dejarlos con un lavabo y quitar todo lo que era relacionado a esos mesados. Tamén se hizo la pintura interior e se hicieron outro tipo tamén de actuaciones. Dende o Concello agradeceron as melloras tan necesarias nun edificio que data xa de 1990, daí a necesidade de contar cun novo centro de saúde na localidade, proxecto que permanece paralizado á espera de poder dispoñer dos terreos axeitados. E dende logo nos empezamos a miralo, non? A modificación do Polígono 2, que quedou un pouco paralizada polo tema do Covid. As persoas promotoras, a empresa promotora que hai detrás, pois non ve que ese é o momento oportuno para facer un investimento esas características, e veremos se o fai o Concello. O Concello pode acceder aos terreos a través dun convenio coa promotora, adiantando a cesión, non? Pero, bueno, idóneo sería que se desenvolvera. Ademais desta actuación, o delegado territorial destacou outros investimentos en materia sanitaria na comarca, como os centros de saúde que se atopan en proxecto ou as últimas intervencións acometidas no Hospital do Barbanza. Neste sinte estamos a traballar, como seguramente que xa sabedes, na definición e na búsqueda das parcelas para construir 3 centros de saúde nesta comarca. Tamén quero reseñar, pois xa que estou nesta comarca, as actuacións feitas no hospital comarcal, un hospital que non para de medrar, un hospital que non para de ampliar as súas instalacións e, sobre todo, que está tamén a facer un importante esforzo por mellorar a tecnoloxía sanitaria do mesmo.